Bos días, Jalo, que tal? Buenos días. Ti faz de todo aquí na empresa, non? Sí. Vales pa todo. Poquillo de mantenimiento. Ti antes traballabas de palista, non? Sí. É dicir, Sí, que tes meu experiencia oficio. xa coa maquinaria de obra, de movimento de terras, non? Sí, sí. E que che parece esa máquina? Máquina muy estable, silenciosa, ben. É a primeira que temos de Bobcat de 2.800 kilos, Esta unha S500 510 é o modelo, sí. É preparada con como se di? Como se di? Alto caudal. Alto caudal, non? Alto caudal. Alto flujo. Sí, alto fluxo. Sí. Ben. E está totalmente acristalada, non? Sí, temos la cristalada toda para estar insonorizados dentro, tema de polvo, isto anda con implementos, barredoras, fresadoras, e o tema do polvo pois é importante telo aislado. E como vai o motor desta máquina? Motor potente, desde abaixo dá un rendimento alto, silencioso, moi ben. É dicir, desenrola máis potencia Correcto. a menos revolucións, non? A menos revolucións, é dicir, desde abaixo ela está dando xa un rendimento alto. Moi ben. E que tal do manexo? Ben equilibrada? Que diferencia notas con outro tipo de maquinaria? Sí, moi ben, é unha máquina que ven como máis ancha de ejes, entonces a hora de facer traballos de nivelación, de limpieza, pois dache máis estabilidade, calquere irregularidade do terreno pois non che influye tanto como en outras, entonces dá mellor manejo, é mellor traballo con ela. E parece ser que non é necesario levar chaves para arrancar esta máquina. Que pasa? Isto é un sistema de contraseña, antirroubo, que non ten nin chaves. Botámoslle unha ollada aí. Sí. Pero non me digas o contrasinal, No. Oiches. Aí temos. Ah. O novo sistema sin chave, ingresamos contraseña e a traballar. Nunca nos quedaremos ca chave na casa. Moi ben. Pois nada, non te lío máis, a traballar. Moi ben. Arráncalle. Gracias, Lino.